Damos comenzo á sesión ordinaria do Pleno de xullo do 2025. Primeiro punto é a aprobación da acta da sesión ordinaria do 12 de xuño do 2025. Aprobamos por unanimidade. Punto 2. Resolución do expediente de revisión do oficio a instancia de José Manuel Fernández Vázquez. Este asunto é relativo ao decreto da alcaldía polo cal se aprobou a participación do Concello no POS 2025 da Diputación da Coruña, e contra este decreto foi presentado un escrito que se entende de revisión de oficio no que se alegaba incompetencia manifesta do alcalde para adoptar ese acordo. Desestimouse esa solicitude de declaración de nulidade, deuse traslado ao Consello Consultivo de Galicia, que emiteu informe no cal o Consello Consultivo de Galicia emiteu ditame no que fai constar que a competencia para solicitar esa subvención e a participación do POS que corresponde ao alcalde en virtude das atribucións, das competencias residuais que ten atribuídas. E, por conseguinte, o ditame do Consello Consultivo conclúe que informa favorablemente a desestimación da solicitude de declaración de nulidade de pleno de dereito da resolución da alcaldía. Alguna cuestión? Sí. Vamos a votar en contra da desestimación por unha razón sencilla. Nós non discutimos a competencia do alcalde para tramitar a solicitud. Ni nós, nin creo que nadie. Como nós tamén habíamos presentado un recurso de reposición contra ese decreto, que tamén foi desestimado pola alcaldía, entendemos que non é o que se discute aquí. Non se discute a competencia do alcalde para tramitar a solicitudes de subvencións, lóxicamente. É así, o alcalde corresponde a representación do Concello e, lóxicamente, é o que ten que tramitar as solicitudes. Pero que aquí estáse confundindo dous temas que non teñen sentido. Eu, solamente xa como argumento fundamental para nós, vou a ler na máis o primeiro apartado da solicitud do POS aprobada polo decreto recurrido e polo decreto do que se solicita a revisión do oficio. Dice: resolvo, primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, entre paréntesis, Plan Único de Concellos, POS Plus 2025 da Deputación Provincial da Coruña. E agora matizo: cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade. Se o señor alcalde coñece as bases do POS e as acepta na súa totalidade, terá que recoñecer que un dos fundamentos das bases é que é o Pleno o que ten que aprobar as obras que se solicitan, os investimentos que se solicitan. Por lo tanto, non ten sentido que se pretenda desestimar ese recurso, no sentido de que o que se discute era a competencia do alcalde non para tramitar a solicitud, senón para aprobar o POS. E nese sentido, vamos a votar en contra desa desestimación. Entendemos que debe revisarse de oficio a resolución da alcaldía e anular, porque é de pura lógica, simplemente con este apartado primeiro da solicitud tramitada polo señor alcalde. Sí. A ver, non temos ningún problema en votar a favor de que se remate o expediente, porque de feito xa está rematado agora. Perdón, non fixo, non está rematado. Bueno, si está rematado, si ten razón, vale. Pero vamos a rematado, eu quero facer, perdón, unha intervención, podo facer unha intervención ao respecto, a intervención tamén respecto ao voceiro do PP. Simplemente, eu non quero condicionar o sentido do voto, non me corresponde. Simplemente, o que di respecto aos dictámenes, que sentido teñen os dictámenes do Consello Consultivo,
aínda que os ditames do Consello Consultivo non son, en xeral, vinculantes, si son determinantes da resolución ou disposición administrativa que pon fin ao procedemento no que recaese. Xa que serven para fundamentalo, exixe que o órgano decisor motive as razóns polas que eventualmente a disposición ou resolución se aparte do dictaminado. A Administración ten a obriga de motivar a súa decisión se non segue o criterio do Consello Consultivo. En caso de oposición e non argumentando xurídicamente a mesma e constando informes e dictame favorable, poderá falarse dunha prevaricación para adoptar un acordo contrario sen soporte legal e exixindo informes favorables para iso. Me refiero que se o sentido do voto aquí é contrario ao dictame, ustedes deben de motivar xurídicamente iso. É o que di. É dicir, se se apartan do dictame, hai que decir hai que motivar o porqué. Simplemente eu o poño en coñecemento dos concelleiros, nada máis. Vale, que a min é o que me compete. Sí, vale, moi ben, gracias. Vale. Sí, gracias pola aclaración. De todas formas, vamos a ver. Sin entrar en cuestións en desquicios legais, hai unha cuestión que é moi evidente, e é, aínda que aquí rexeita a nulidade de pleno dereito da resolución da alcaldía, esa nulidade de pleno dereito non é, pero de pleno feito sí, porque non tuvo validez, no sentido que tamén di no ditame que non entra a valorar que sexa necesario que para aprobar e para solicitar certas subvencións e certos plazos de outros organismos sexa necesario un acordo plenario, e non entra neso. Entón, aí é onde eu me vas a decir, eu teño claro que, como BNG, que sempre, que desde o primeiro momento dixemos, porque así están as bases, e aquí en todos os concellos é quen ten que aprobar o plan POS é o pleno do concello, non vou dar a validez a un decreto da alcaldía que se fai despois de facer 2 plenos en 24, en menos de 12 horas, e donde ve que, como no pleno non se dá aprobado, digo, pois ora vou por outra vía, cal é a vía dun decreto da alcaldía. E aí o Consello Consultivo digo que ese non é, digamos, motivo de nulidade, non vou a discutir, evidentemente, que se eu teño claro como BNG, digo, motivo de nulidade non será, pero que non vou a votar. Como voto a decir que eso está correcto, porque non o está. Porque non está, porque non, porque eu non vou a validar, pero non é unha cuestión de ir máis alá, é unha cuestión de coherencia política. Hombre, se eu considero que aquí, para aprobar o plan POS, ten que haber un acordo do pleno, que sentido ten que veña o alcalde e poida editar un decreto onde ele o aproba? Eu... que queredes? Eu non o dou entendido. Discúlpeme un inciso. Salí un segundo. Quero dicir, entón eu por ese motivo, eu non sei se teño que facer algunha justificación xurídica legal non o vou facer porque non estou capacitado, solamente é unha cuestión, eu fago un posicionamento político que o correspende aquí, e ademais creo que de unha lógica bastante aplastante. Mais alá de estar ou non de acordo non cos razonamentos, que é dicir, hombre, se eu non estou de acordo, porque o día da Diputación que se aprobe un plan POS vía decreto, por qué? Porque obligatoriamente hai que facer un pleno, e que xa non se dous en 12 horas, non podo depois validar que o alcalde quere facer o día pleno. Cando a masa de Diputación lle dixo non vale, despois de todo isto. E ese é o sentido do meu voto, non é outro. Non é que eu non queira poñer fin, ou non podo poñer fin a nada, poñer ao pleno, pero en todo caso, o que si é a verdade é que, de feito, este decreto, nulidade non o terá, pero de feito teno porque a Diputación dixo que non valía. Hasta onde alcanzamos. Non vale. A efectos prácticos, efectos de feito, non. Ese é o razonamento que eu fago, é un razonamento político. Non vou entrar en discusións legais porque serei incapaz. Así de claro, que teño claro. Aquí está sustanciándose un expediente de carácter técnico, non de carácter político. Vale, pero que é unha cosa que teñe que resolver o pleno porque é outra cuestión. Vale. Pero o que se está resolvendo aquí é un expediente administrativo, tramitado, con alegacións, dictaminado pola Comisión de Consultiva e demais. É dicir, o que se está aquí resolvendo é un expediente administrativo dunha revisión de oficio solicitado por un ciudadano. Non se está resolvendo unha cuestión política. Que unha cousa le poda aparellar a outra, non a vamos a discutir. Pero aquí está resolvendo unha cuestión técnica. E eu estou de acordo con que vostedes digan e tal. Tamén o propio dictame do Consello Consultivo ven a dicir que quen é a Diputación, bueno, unha maneira así un pouco tal, para impoñer, para dicir que está por riba da lei de bases. Eso tamén o di o informe do Consello Consultivo. Quero entrar a matizar o que di o Consello Consultivo, é dicir, o Consello Consultivo é un órgano independente que dá a súa resolución, que pode ser vinculante ou non vinculante. A lei establece que non é vinculante, pero si é semi-vinculante no sentido de, é dicir,
a resolución que aquí se adopte, se adopta que eu escotase o traslado ao Consello Consultivo, evidentemente, e se o resultado é o que é, pero eu vou eu teño que mandar cal é a xustificación, se hai ou non hai, se hai unha resolución de carácter, unha motivación de por que se aparta a resolución do expediente, se aparta do dictamen, nada máis. Punto. É o único que quero explicar, nada máis. No, que está claro. Vale, non... Pero eu, se acabou un tío. Pero eu entendo que você di, pero eu aquí estou sobre, digamos, eu estou, quero ser coherente, que non pode agora dar a votar en contra de algo do que non sou muito motivo a favor, neste caso é o contrario. Non vou votar agora en contra a favor de que se valide un decreto dictado pola alcaldía cando se aprobamos un contra que os pode ser que aprobaron no pleno, porque además aí están as bases, que non estamos dicindo nada que non este. Eu despois o dictamen, de feito no dictamen tamén di, sin entrar algo así, non sei exactamente literalmente, non teño aquí, pero di así, o dictamen rexeita a nulidade do decreto, pero non entra na obligatoriedade de que haxa acordo plenario para poder efectivamente sustituir. Claro, que esa é a cuestión, é que non é que estamos en contra, ou digamos que é nulo o decreto, non dice, é que se é unha obligación de aprobar un pleno, o outro queda, digamos, na práctica xa eliminado, ou anulado. Ese é o razonamento. E por eso un pouco tarde, contra, non por razón. Poden votar o que estimen, evidentemente, só faltaría. E a miña obriga é explicar as cuestións xurídicas. Sí, pero eu digo o razonamento político que como corresponde a mí. E é por eso, é por unha cuestión de coherencia, de verdade, non é por outra cuestión. Non podo votar ahora a favor de algo que votei en contra hasta esta hora, cando non cambiou nada. Ben, perdón, é claro. Vale, bueno, temos claro que é o que se somete a votación. No, a ver, un segundo turno de intervención, acabarnos de decir que estaba, eu perdoe. Vale, perfecto. Vamos a ver, eu xa dixen claro de principio, non discutimos a competencia do alcalde, por lo tanto, non vamos ao da lei de bases, nin o alcalde que se atribuye unha competencia residual aí, que non ten sentido neste caso, porque eu que digo é que o propio alcalde, aquí non se trata de discutir quen ten preeminencias a lei de bases ou a diputación, o propio alcalde está aceptando as bases do POS. Se acepta as bases, non as pode contradecir na resolución. Aquí está resolvéndose un expediente. Xa, pero sobre un decreto dictado polo alcalde. Sobre un decreto dictado polo alcalde. Donde el mismo se contradice no decreto, porque está aceptando unhas bases que despois non cumple. Entón, vamos a votar tamén en contra por pura coherencia. Se non estuvemos de acordo, aparte que nós tamén presentamos un recurso de reposición, pois vamos a votar. Que non discutimos, que quede claro que non discutimos a competencia do alcalde para tramitar a solicitud. O que discutimos, neste caso, é a competencia do alcalde para aprobar o POS. Creo que con bastante fundamento xurídico e con bastante... Entonces, e por eso vamos a votar en contra. Vale, vamos a concretar. Sí. No, comparto os valores dos compañeros. É dicir, tanto é así como que o POS veo denegado. Vale, aclaramos o que se somete a votación. Entonces, o sentido da votación é desestimar a solicitude de declaración de nulidade de pleno dereito desa resolución da alcaldía número 33/2025 do 7 de febreiro de 2025, desestimación de declaración de nulidade de pleno dereito conforme ao ditame do Consello Consultivo do cal teñen coñecemento. Votos a favor? 4 votos a favor, votos en contra, 7 votos en contra de PP, BNG e Concelleiro non adscrito. Terceiro punto, fixación dos festivos locais para o calendario laboral do ano 2026. Bueno, o 24 de xuño, día de San Xoán, é festivo autonómico e entón propónse como festivos locais do Concello de Touro o 17 de febreiro, martes de Antroido, e o 6 de abril, luns de Pascua. Alguna intervención? Votamos, votos a favor. Aprobase por unanimidade. Punto 5, toma de razón dos decretos da alcaldía ditados entre desculpe, punto 4. Aprobación da composición das comisións informativas.
Bueno, propónse a seguinte composición das tres comisións informativas. A Comisión de Facenda Especial de Contas, presidente o alcalde, PP 5 representantes, Movemento Veciñal 2, Partido Galego 1, BNG 1, un concelleiro non adscrito. A Comisión Informativa de Obras, presidida por o concelleiro tenente alcalde que ten a delegación en obras, Jesús Martínez Pereira, logo con 5 representantes do PP, 3 do Movemento Veciñal, 1 do BNG e o concelleiro non adscrito. E a Comisión Informativa de Asuntos Xerais está presidida polo alcalde, con 5 representantes do PP, 2 do Movemento Veciñal, 1 do Partido Galego, 1 do BNG e o concelleiro non adscrito. Pasamos a votar. Votos a favor. 10 votos a favor, votos en contra. Hai unha abstención. Do concelleiro non adscrito. Punto 5. Toma de razón dos decretos da alcaldía editados entre o 9 de xuño e o 6 de xullo do 2025. Punto 6. Posta en coñecemento do procedimento abreviado 44/2025, que é unha demanda en materia de persoal, e dase conta da sentencia 102 de 2025 do xulgado contencioso administrativo número 2 da Coruña. E isto, bueno, é un recurso contencioso administrativo contra a desestimación por silencio administrativo por parte do Concello dunha solicitud presentada pola funcionaria Cristina Andújar Garrido, funcionaria interina, na que solicitaba a declaración de situación de abuso na contratación, o recoñecemento de empregada pública fixa e outras peticións subsidiarias. Bueno, esta traballadora pois, recoñece a sentencia unha abusividade no contrato por obra e servicio que empezou con contrato suscrito o 23 de xuño de 2016, logo foi nombrada funcionaria interina o 27 de xuño de 2019, foronselle ampliando nomeamentos e prórrogas sucesivamente hasta a situación actual. E fállase estimando parcialmente o recurso e declárase o carácter abusivo da relación temporal que vincula a demandante co Concello de Touro como animadora sociocultural desde o 23 de xuño de 2016 e se recoñece o dereito á subsistencia e continuación da súa relación de emprego como animadora sociocultural hasta que se cubra como funcionaria de carreira mediante proceso selectivo que resulte procedente ou se amortice a plaza. E sin costas. Queria facer un par de preguntas sobre este punto. Fagas aquí ou fagas despois no turno de preguntas? Casi no preguntas, por orden de... Vale. Sí, vale. Sí. Punto 7.1, moción do Grupo Municipal do BNG para buscar solucións ao problema do suministro da auga. Perdón, un segundo, unha cuestión de orden. Mira, nós vamos a presentar unha moción de urxencia en relación con este mismo tema. A nosa vai sobre as causas, a do BNG vai sobre o posible estudio de alternativas e solucións. Non sería posible. Nós non tendríamos inconveniente en refundilas, non hai problema nenhum, non sei se... A ver, en realidad que poñen moción son preguntas. Sí, son preguntas. Son preguntas por escrito. Non, pero é unha moción de control, explicamos claro, votar do artículo 46, queremos, despois do debate previo, o alcalde nos explica unha serie de circunstancias. Fala de unha proposta de acordo, cando, a ver, aquí os puntos que pon como proposta de acordo non son susceptibles... As mocións de control, que significan as mocións de control? Disculpe, non interrumpa. Gracias. Como sabe, as interrupcións só as fai o presidente justificadas. As interrupcións non se recibimos ao presidente. Sí, non? Interrumpimos, vostede, pois, chámonos a atención. Primeira chamada a orde por facer a gracia. Por facer a gracia. Mire, son preguntas
Pola miña parte non hai ningún problema en que refunda a moción. No, eu creo que é mellor, a ver, eu creo que é mellor por Separada, pues va, venga, xa está. sinceramente. Xa perfecto, perfecto. No. No, sí, perfecto, perfecto. Vale. Entón, vamos a ver, a moción de Venegas, vamos a ver. Que hai un problema de suministro de auga no verán en Touro é evidente, non? Dende fagos anos, bastantes anos, non? E de feito, é unha preocupación, e para o BNG foi unha preocupación dende fai tempo, e nesta mandato, pois foi unha preocupación que xa no mes de novembro vimos facendo preguntas precisamente relacionadas coa xestión que se está facendo precisamente do suministro de auga ás vivendas, non? De feito, fixemos unha pregunta no pleno de novembro do 24, fixemos outra pregunta en xaneiro do 25, en febreiro do 25, en abril e en maio, 5 preguntas. E basicamente eran preguntas relacionadas co problema do pago dunhas facturas que se deben do ano 2023 e unhas facturas do ano 2024 que se ven as pago o Concello, pois xa require a empresa concesionaria que é a que o paga. Como consecuencia desas preguntas, ou mellor dito, as respostas a esas preguntas levou que se nos metiran 3 veces neste pleno. Primeiro menteuse no mes de febreiro, sí, que foi no mes de febreiro, no mes de... bueno, non recordo o pleno, donde preguntamos quen fixera a compra das facturas do ano 2023, esas que están sin pagar, e se nos dixo que o Concello non tiña absolutamente nada que ver. E esa pregunta volveuse a facer despois, máis tarde, no outro pleno, volveuse a decir outra vez, que o Concello non tiña nada que ver nesa compra, o Concello non participou para nada. Vale, entón nós pensamos que iso non é verdade, son dúas mentiras. E logo, no pleno do mes de abril, fixos outra pregunta referida a se esta empresa que se lle debedes auga do ano 2023 fixera algún requerimento para cobrar esa factura. E dixonos que non. Cando despois, no mes de maio, recordamos ao alcalde que había un requerimento feito, creo que era, non sei se a finales de xaneiro ou de febreiro, que facía máis de 2 meses. Portanto, terceira mentira. Vale. E tamén nese pleno do mes de maio, no último pleno que fixemos unha pregunta sobre como estaban estas facturas, tamén preguntamos se o Concello tomara algunha medida, algunha previsión para tomar medidas concretas sobre o problema da auga que seguramente iba a aparecer. E se nos dixo que, bueno, que sí que tomara dúas, máis ou menos, de memoria, unha era que se limpara o azuzo, se iba a limpar o azuzo do río Blañas onde se capta auga, e outra era pois, un control sobre as fugas que haxa na rede, vale. Todo isto foi feito, evidentemente, en época de inverno, en época de primavera, con auga abundante, e até aquí que, nada máis empezar o verão, salta o problema, e resulta que quedase sin auga por primeira vez na historia deste Concello, depois de 20 e pico anos que a mesma empresa, ademais, quedase sin auga de golpe e porrazo. E quedase sin auga antes de volver a ninguna seca. E ninguén explicou nada. Ninguén absolutamente. Da parte do Concello non se dixo nada, non se explicou nada, non se informou nada, nin por redes, nin bando. O único que se sabía era, porque o viñamos preguntando nós aquí facía tempo, é que había un conflito, que o Concello estaba nun conflito con unha empresa que suministrara auga vía cisterna no 2023, estaba nun conflito, non é un conflito, nunha diferente interpretación da que lle correspondía certos dereitos entre o Concello e a empresa concesionaria. É dicir, non só non se explica, senón que o único que hai é unha maneira de actuar de buscar o conflito, o enfrontamento con esta empresa ou con outra empresa. E no medio están os veciños e as veciñas que ten golpe por ratos que dan aquí agua. E iso é así de claro. Entón, e iso é o que se usa. E non sei, nada se explicou. No pasado luns, no pleno do pasado luns, o alcalde dixo que, como saliu o tema da auga, que o Concello non tiña ninguna responsabilidade. Todo dependía dunha empresa privada que era concesionaria. Curioso argumento. Estamos falando dun ben auga que é un ben público. E como unha postura neoliberal levada a máxima expresión é isto lo gestiona a empresa privada, solo hipotenusa e el mercado. Pero claro que ten, o Concello sabe que o alcalde tamén sabe que sí que ten. Ten porque todas as cousas o Concello ten a obrigación de garantir auga en cantidade e calidade suficiente aos veciños. De feito, é un dereito que teñen todos os veciños e veciñas, sempre está recollido nunha lei. Dereito ao suministro de auga. Por tanto, claro que ten. E por eso, como sabe que ten responsabilidade, por eso no ano 2023 pideu auga cando faltou, e por eso no ano 2024 pideu auga cando faltou. Evidentemente, se non tuve responsabilidade, non lle correspondía facelo. Que pasou? Que agora, cando nos volveu a ver no mesmo problema, pois chocou ca dura realidade, explotou o problema na cara, claro, porque como tiña un conflito coa empresa que lle suministrara auga, que era o que podía resolver un problema de urgencia, e non lle pagara, supoño que habrá un conflito, supoño, con esa empresa, non sei. E como tamén tiña os seus problemas coa concesionaria, pois pasaría exactamente o mesmo. Pero no medio os veciños e as veciñas quedaron sin auga. Por un problema de seca? Non.
por un problema de unha negligencia clara, manifesta e palpable. Iso é unha evidencia, que non hai máis que dar que darse. E entón, claro, os veciños supoñome que dirán, bueno, a mí dame igual de quen obriga, se é da empresa concesionaria, se é do Concello, que o que necesito é auga, e a auga é un dereito que ten. E, efectivamente, e de feito, é obriga do alcalde, incluso do Concello, buscar a auga. Hai un informe da Diputación, que vostede tamén despois dedicouse a pedir informes á Diputación sobre quen tiña que facer non sei que, todo foi unha auténtica enleada, que dou como resultado que despois de 20 e pico anos, coa mesma empresa concesionaria, por primeira vez, se nos quedamos sin auga antes de empezar a obra. Eu só lle quero preguntar a vostede se vai aprender algo do que pasou, e se vai a cambiar a actitude que ten neste asunto. Porque supoñome que é consciente que o problema vai a volver a aparecer. O grau está empezando. Non sabemos que tipo de grau vai vir, pero o grau sobre a auga sobre escasear. E vai aumentar a xente que ven a vivir as casas, e vai haber festas en todas as parroquias. Entón, supoñome que aprendería algo, ou espero aprender algo, e decir, bueno, temos que ter previsión e ver, a ver como solucionamos un problema que nos pode surdir outra vez, e ademais de maneira inmediata e sin avisarnos, como que non? Entón, nesa liña que vai a nosa moción, non vai a ninguna outra liña. Evidentemente hai que explicar por que se chega a esta situación. A esta situación chegouse por todo isto que veño de relatar e outras moitas cousas que se poden decir. Entón, nós propoñemos dúas cuestións bastante, creemos, fáciles de asumir, que logo depois tamén de levarlas a cabo. A primeira é unha que é elaborar de maneira inmediata un plan de emerxencia que contemple medidas concretas ante posibles contingencias por problemas nas captacións, para evitar novas situacións de corte de suministro este verán. É dicir, temos que tomar medidas xa, hai que haber un plan de emerxencia. Que pasa se dentro dunha semana volve a haber un pico de consumo e nos quedamos sen auga? Ten que haber unha previsión. Non sei, iso evidentemente corresponde a vostedes. Se nós tiveramos unha idea magnífica tamén lle orderíamos, non hai problema. Pero o que temos é que ter previsto que isto vai a volver a pasar. Vai haber picos de consumo, a cantidad de auga cada vez vai diminuindo, só sabemos a demanda de auga vai aumentando pola cantidad de xente que hai e polas festas que hai, pola propia situación. Esa é a primeira cuestión, actuar inmediatamente, ter un plan, como que andi, de choque. E unha segunda cuestión é, sin prejuicio disto, evidentemente, e ademais de todas as medidas de aforro, de eficiencia enerxética, que evidentemente hai moito camiño que recorrer, o que si é certo é que hai que levar un estudio para buscar alternativas para mellorar as capacidades, as capacidades que ten o Concello de todo. Temos un problema que se repite continuamente, é un problema estrutural, e sabemos que é un problema estrutural porque non habrá falta auga. Entón, eu creo que esa é unha segunda parte que hai que facer. Eu aí incluso propoño, proposta ninguna do outro mundo, pero simplemente eu creo que temos que estudar como Concello a posibilidade de utilizar o río Ulla pois, como un lugar de captación. Temos dous encoros no Concello e eu creo que nada se escapa que é pode ser unha boa oportunidade, pode ser, digamos, un lugar onde sí se poida buscar unha solución definitiva para que a xente poida ter auga a que necesite, con todo o aforro, evidentemente, con todas as medidas que haxa para evitar as fugas e sucedeulo, pero a auga fai falta. E a auga escasea. E cas que temos non chega. E iso é un problema de largo plazo. Agora mesmo, neste momento, o problema tirámoslo simplemente por unha negligencia clara, manifesta, do señor alcalde. O alcalde, por certo, non lle escoitei dicir, o outro día no pleno, que foi cando se deu por primeira vez este tema, nin unha sola autocrítica, nin ninguna asunción de unha mínima responsabilidade ou de algún erro, que non pasa nada, errar é humano, todos os cometemos, pero o importante é aprender antes. Bueno, pois esa é a proposta que traigo. E máis? Ben, a ver, estamos totalmente de acordo co que acaba de decir o Concello de BNG, e nós despois, xa digo, traemos unha moción que vamos a entrar moito máis a fondo nas causas destos cortes, porque, a ver, efectivamente, a proposta do BNG está ben de cara aos meses de seca. Agosto, podía ser septiembre, que efectivamente temos a experiencia de que todos os anos hai escaseza de agua, e además, cada ano vai xa agravando un pouquinho, porque aumenta o consumo, aumentan os usuarios, etc. Pero é que os cortes deste último día non teñen absolutamente nada que ver ca escasez de agua. Este ano foi un ano bastante chuvioso, os ríos levan agua, os manantiales teñen agua, e o problema deste ano pois foi a incompetencia manifiesta absoluta do goberno municipal para xestionar o tema do abastecemento de agua. Por ese motivo, as reservas de entrar despois en detalle nas causas, estamos a favor desta moción do BNG. Sí, máis?
Bueno, estamos de acordo ca proposta que se somete a acordo cos puntos. Ahora ben, creo que todo o relato previo está, permítame, interesadamente equivocado. Dixo que eu dixera 2 veces aquí no pleno que no ano 2023 o Concello non encargara auga. Foi así, non? Vale. O goberno do Concello. O alcalde. O alcalde. O Concello. O Concello. Membro do goberno. O Concello. Perfecto. O Concello, no ano 2023, que o Concello non encargou cisternas de auga. Eu dixen eso 2 veces no pleno, non? Unha vez que non foi o alcalde, outra vez que non foi ninguén. Vale. Repítolle unha terceira vez, a pesar de que vostede, pois, se non se quere convencer, nin aporta ningún dato contra o que digo eu, pero poderá seguir pensando o contrario. O Concello no ano 2023 non encargou cisternas a empresa pois, que fixo ese aporte de auga a infraestructura de abastecemento sempre con baixo o encargo e o control e a xestión como ten que ser, que é quen ten a xestión integral da empresa concesionaria que é Espina e Delfín. Por un lado falan de escaseza de auga, por outro lado de que non hai escaseza de auga. Póñanse de acordo. Unha cousa é que non haxa escaseza do recurso no punto de captación, que de feito pois fixáronse unhas actuacións para aumentar a capacidade da acumulación e de disponibilidade de auga para captar. En todo caso, a empresa concesionaria, desde que eu son alcalde, a min nunca me trasladou que non houbese recurso de auga na captación. Por qué? Porque saben todos que por ese recurso hai outra concesión mineira que compite por ese recurso. Si a empresa concesionaria lle traslada ao alcalde que non ten que facer, que non hai recurso no punto de captación, automáticamente habría que comunicar a quen ten outra concesión e a Augas de Galicia que deixe de facer uso dese recurso, porque a rede municipal e o consumo humano prevalece sobre o uso mineiro da auga. Entonces, esa circunstancia nunca se dou. A función, mire, na cláusula 6 do contrato, eu saben que a veces teño que comer moitos sapos e non desvelo nunca conversacións privadas, os correos electrónicos tamén os considero conversas privadas, pero, hombre, a ver, con todo o que levan dito nestes días, de fai 10 días, sobre a auga e de quen era a competencia, quen tiña a responsabilidade e cales eran as funcións de un e outro, que pidan onte, que sea onte, cando pidan o contrato, que falen, permítame, case por falar, que sea onte, cando pidan o contrato, despois de todo o que levan largado, pois tamén xa di moito da rigorosidade ca cal falan. Mire, na cláusula 6 dos plegos do contrato establece cales son as competencias da administración e precisamente fala, a cláusula 1 é fiscalizar a xestión do concesionario. Fiscalizar a xestión do concesionario. Eso é o que se ven facendo. Vénselle advertindo, nesto que a mellor entende vostede que estamos con reclamacións á empresa, non sei se se refira a eso, pois sí, estamos presentando a empresa pois cuestións que, a pesar de non ter os datos, sospeitamos que hai eivas na xestión do gasto de auga, na xestión do suministro. Sospeitamos que hai mala xestión.
e que se está facendo un consumo excesivo que ven derivado de usos prohibidos. Eso se lle estuvo trasladando á empresa. Sabemos que non hai sistema que soporte unha saída infinita, porque non hai posibilidade de ingreso infinito. O ingreso da auga é finito se non se lle pon límite e non se xestionan debidamente os recursos, as saídas da auga, ese sistema é imposible de manter. Eso non lle tiña que decir ao alcalde. Eso é o propio traballo da empresa concesionaria, que é quen ten a xestión integral. O alcalde, nesa labor de fiscalización da xestión de concesionario, lóxicamente, non ten que lle, nin pode, nin debe, nin sabe, nin ten por que dicir, pois, cando, como ten que optimizar os recursos da rede. Respecto a que queren trasladar esa idea de que interesada de que os problemas de suministro que houve en días pasados se solventarían con aportes de cisterna de auga potable, pois non é verdade. Non sei de onde achegan eses datos e como chegan a esa conclusión, pero non é certo. Non é certo. Se hai unha incidencia como houve, na cal se perde parte da infraestructura porque non funciona, e no caso do depósito de Baiobre, pois hai unha saída do depósito incontrolada, e eu digo incontrolada cando unha noite saen 10 veces o caudal que viña saindo en noites precedentes, e logo, días posteriores da ola de calor, a saída de caudal é 3 veces o que saiu esa noite, pois esa noite houve unha saída anómala. Contra esa saída anómala, se non hai un mecanismo de control, pois o depósito, lóxicamente, valeírase. Recurso disponible había, e hai, porque os mananciais dan máis caudal do que nese momento podía suministrar o bombeo ao depósito, co cal non é un problema de falta de recurso. Pola razón que sea, temos solicitadas as explicacións pertinentes a Espina Delfín, pois Espina Delfín perdeu o recurso de auga que tiña. Pois ten que explicalo, en base a esa función de fiscalización que ten o Concello, pois, se é o caso, aplicar as penalidades ou sancións que procedan. E respecto da incidencia na potabilizadora de Touro, pois o mesmo. Entre outras cousas, temos solicitado as gráficas de semanas previas e todos os días posteriores para saber que pasou, como evoluiu antes dese incidente a entrada de caudal e como evoluiu despois dese incidente a entrada de caudal e como evoluíron tamén as saídas de caudal semanas antes dese incidente e desde ese incidente hasta ahora, para saber efectivamente que foi o que fallou aí. A ver, non sei decía Galileo, non? É por ese move pola terra, non? Pois a auga faltou. Despois de toda... E non aprendeu nada, porque o único que fixo na súa alegación, eu non vi ningún solo argumento de decir, bueno, igual temos que cambiar, igual temos que facer... Non, igual. Aquí o problema é a empresa concesionaria, que non lle di ao alcalde que falta auga, porque se lle dixera ao alcalde que faltaba auga no verán que iba a actuar, pois non habrá un expediente a empresa concesionaria, porque se a empresa concesionaria está facendo a vostede a cama ou está, digamos, ocultando información, eu non sei, aquí creo que sin ninguén que viva no Concello de Touro
ninguén é alleo a que falta auga, porque eu creo que todos os anos o Concello saca un bando. Entón, saca un bando, pero non dicindo que hai que aforar auga porque hai escaseza de auga, pero non sabe que falta auga. Home, deixa de tomarlo no pelo, Todos os anos sacan un bando e di, non, pero non sabemos que faltaba, fíjate tú. Sacamos o bando, pero non sabemos. Entón, a cuestión é botar sempre culpas aos demais. Despois, a culpa aos veciños tamén. Aquí, os veciños de repente, esa noite, que seguramente non digo que non haxe evidentemente despilfarro, xente que hai que chamar a atención, totalmente de acordo, pero os veciños de todos son diferentes aos do resto dos de arredor. No resto dos de arredor, eu non recordo, seguramente habría algún caso, non digo que non, donde pasar isto, só pasou todo. O sea, a culpa é da concesionaria que non informa, que ademais que non xestiona ben a auga, ou a culpa é dos veciños e das veciñas, porque resulta que se lle dá por abrir a villa, deixar a villa aberta. Home, eu, se son un veciño que me faltou auga, agora mesmo estaría cabreado se estou escoitando a vostedes, pero non cabreado, moi cabreado, digo, resolvamos o problema, buscame unha solución, non me veña contando milongas. Cando eu, ademais, dixenme, claro, habrá que aprender o que pasou. Non, evidentemente, non se aprende. Logo, respecto a quen pida ou non pida auga, que eu sepa, porque se como contestou a mí vostedes, despois de emitir unha vez a segunda vez reconoceu-no, a empresa a quen lle reclama auga é o Concello, que eu sepa, a quen lle pida factura é o Concello. Non sei quen lle pideu ou non, pero evidentemente se lle pillou o Concello, non lle pide ao Concello, non lle pide ao concesionario, que eu sepa. Eso, hasta aí, onde chego. E a mí gustaríame saber tamén se vostede vai a levar os xulgados a concesionaria. Porque, claro, o produto que acabo de decir é que non queda máis que mañán ir a arrancar, que vostedes ven que me está, a ver, non me din que falta auga, está xestionando faltar, hai un montón de perdas, e ustedes non están cumplindo que as obrigas do contrato, vamos a que... E, ademais, vos pidille unha factura do ano 2024 que paguei eu, pero que creo que lle corresponde a vostedes, non me pagan, hai que levarlo xa, non sei que vai levar. Non sei se vai a facer ou non, igual que tamén me gustaría saber, que nos dixera se vai a pagar esa factura que se debe do ano 2023. E, por certo, no bloque non dixo que a culpa que se podía solucionar, dixo no Facebook que puxo algo así como igual ao mellor podía solucionar o problema pagando a quen podía solucionar esta emerxencia, non dixo que fora iso. Non dixo iso. Non dixo que ao mellor. Porque é curioso, porque hasta no seu grupo do goberno, hai xente que opina que igual se as cousas se piden hai que pagalas. Mentre, por un lado, vostede se dedica a pedir informes jurídicos a diestro e siniestro e se dedica a botarlle a culpa a todo o mundo, pois resulta que hai outros que din, bueno, as cousas se piden hai que pagalas. Eso sabrán vostedes, gestionan vostedes aí dentro, non? E iso é así. E xa non dou, ou facer chamadas, non? Amenazando, bueno, en fin. En resumidas contas, se hai un problema, hai que buscarlle solución. Se hai un problema como é a falta do digamos, do elemento máis importante como é a auga, por da saúde, hai que buscar a solución. E eu, de feito, propoño esas dúas, unha a corto plazo e outra a medio plazo. E se hai que buscar problemas, se hai que cambiar certas canalizacións, se hai que falar coa empresa e que xestione ben, porque además aquí dixo outro día que era unha medida que se estaba facendo, que se estaba facendo unha monitorización das fugas, me parece genial, eu estou totalmente de acordo, pero están dicindo que non se está facendo ben, habrá que aclararse. Entón, é o que hai, a auga faltou un día medio nun montón de parroquias, depois outro día aquí, non é porque precisamente que había auga. O cal, se vostede mesmo dixo, non é verdade que non haxa auga, auga había, pois a auga había, e faltou, de quen é a culpa? Está que vostedes son cosas. Sí, máis? Sí, dúas cousas, vamos a ver. Primeiro tema. Onte pedimos copia do contrato, de máis dos pliegos, por unha razón moi sencilla. Porque vostede, no pleno do lunes, dixo que toda a responsabilidade era da empresa. Todos nós queremos saber, porque non temos unha memoria de elefante para recordar o contrato de 20 anos, hoy queremos saber que dice o contrato. Que decía, de aí a lógica de pedirlle o contrato onte. O pleno foi lunes, pedimos o miércoles. Tampouco creo que o tema sea tanto retraso. Oi, si nos queríamos ter para hoxe, precisamente para rebatir as súas teorías de que aquí vostedes non teñen responsabilidade ninguna, que aquí todo é culpa da empresa. Bueno, o que me parece xa aberrante é que dá vostede a entender que do depósito de Baiobre desapareceu unha cantidad enorme de agua, pero como se soubese evaporado. Non hai contadores dos consumidores onde se pode controlar perfectamente quen foi que consumeu agua.
É realmente como se fora algo, oye, nada, que surgeu así por generación espontánea, desapareceu un consumo 10 veces superior. A ver, eu creo que a ver, señor alcalde, non se pode mentir tan descaradamente. Vostedes saben perfectamente cales son as causas dos problemas que hubo ca aí en Ballobre, saben perfectamente cales son as causas de todo problemas que hai no resto da rede. Outra cosa distinta é que vostede queira engañar aos veciños, porque ao final a que engaña vostede aos veciños, non nos engaña os miembros da corporación, engaña a todos os veciños de Touro co tema do abastecimento e do suministro. Entón, eso por un lado, empeñose vostede en botar a culpa a concesionaria, pois a continuación adote usted as medidas que teña que adotar contra a concesionaria, incluso contra esos veciños que fan ese despilfarro, se é que a agua non se evapora, porque a mellor é vaporoso nunha noite milagrosa, aí no tema, e ese é o fundamento deste tema. Hai un problema, vostedes son incapaces de xestionarlo, por encima, que hasta aí podíamos entender que, bueno, cada un ten a capacidade que ten, pero por encima desprecian os veciños, non dan unha sola información. Informan algo a raíz de que os da oposición empezamos a publicar cosas e a preguntar cosas en relación co tema da agua. Entón, en ese sentido, eu digo, non ten sentido ningún a justificación que dá vostede. Non sei, digo, como dixemos ao principio, vamos a apoiar esta moción. A ver, é que sigue reafirmando unha mentira. É certo, di vostede, que vostede non teñen, o goberno, non ten capacidade para xestionar. Efectivamente, que non temos capacidade para xestionar, porque a xestión ten unha concesionaria, de maneira integral. A función que non é menor e a responsabilidade que non é menor do Concello, do Goberno, en primeira persoa do alcalde, é cumprir e facer cumprir o contrato. A xestión do recurso está privatizada, non hai máis voltas que darlle. Aquí o Concello, repítolle, non ten contratado 2 fontaneiros para as averías, non, é unha concesión que ten a xestión integral do servicio, donde o alcalde non pinta nada en que é o que se fai ca auga, quen controla os consumos, ten a función, que non é menor, de fiscalizar. Mire, e respecto deso, é que non sei para que lle mandei o contrato, porque total, o que fan, o que pretenden, efectivamente, son vostedes engañar a xente, porque é non contarlle. Non contarlle que di o contrato. Non pretendemos engañar a ninguén. Cláusula 14 do contrato de explotación do servicio. O concesionario tomará o seu cargo a explotación e xestión integral do servicio de abastecemento de auga e velará polo correcto funcionamento daquel, adoptando as medidas oportunas para que sempre se atope nas debidas condicións de uso e sendo, por tanto, responsable de ditos servicios. Iso é o que di a cláusula 14 do contrato e que se repite esta idea ao largo de todo o contrato. E di a cláusula 15.2 o concesionario deberá asegurar a adecuada distribución da auga captada dentro dos volumes potencialmente disponibles, non o que lle dé a gana ou o que lle pidan os usuarios. E ca utilización dos medios necesarios para a súa impulsión, tratamento, conducción, acumulación e distribución, garantíndose o correcto aproveitamento. Garantíndose o correcto aproveitamento, é dicir, a xestión, o aforro é competencia absoluta, íntegra do concesionario. En caso de necesidade, o réxime de restriccións a establecer será imposto polo Concello previo informe do concesionario. É dicir, se houbera motivo para restriccións, eso que non ten que informar é o concesionario e o Concello adopta a decisión. Xa sei que o seu non é o ler, que vende máis e é máis fácil pois apuntar ao alcalde, pero a realidade é a que é. Eu esperaba que me preguntasen, pois efectivamente, se iba o alcalde tomar algunha medida contra a concesionaria, porque evidentemente as deficiencias na xestión derivaron pois nesa interrupción do servicio. En ese sentido, pois sí, estamos recabando os datos pertinentes
era o que lle comentaba xa anteriormente, pediránse os datos en bruto e daránse a analizar a alguén que saiba da cuestión e tomaránse as determinacións ou as reclamacións que se consideren ao respecto. E de feito, os usuarios tamén teñen a súa vía de reclamacións que é vía a concesionaria. A reclamación non se lle fan ao Concello, como saben. Saben que os abonados non teñen que facer a reclamación ao Concello. Se chega algunha reclamación ao Concello de algún abonado, como se chegou, o que fai o Concello é darlle traslado á concesionaria, porque é responsable. Pasamos a votar. Un momentito, por alusións, claro. A mí é que se me dixo que eu engañar a xente, e se me dixo que eu non lía. E non leo? Pois non, leo pouco, por desgracia. Tiña que ler moito máis e ter moito máis instruído, non me pasa como a vostede. Pero cada un temos o nivel que temos. A instrucción se chega a vostede. Entón, o que me gustaría saber é onde engañeu a xente. Que foi o que dixen eu que era unha mentira. Porque vostede non pode chegar aquí, cando no turno de segunda réplica, cando sabe que eu non podo replicar, sempre fai o mesmo. E sempre quer deixar aí no aire unha pequena mentira ou unha dúbida. Entón, por favor, diga vostede onde que dixen eu aquí que era un engaño a xente, onde mentín eu. É simple. Digo, e xa está. Eu retrato-me ese mentín. Non teño ningún problema. Pois, entre outros, que o alcalde é o responsable da xestión. Non, a xestión non o dixo. Si que dixeches. O público non pode intervir. Claro, perdón. É o responsable, o Concello é o responsable. Eu non dixo o responsable. O Concello ten responsabilidade, dixe. Recoñece o... E non ten responsabilidade. Sí, repetillo e repítollo. Cumprir e facer cumprir o alcalde é responsabilidade, claro que é. Vale. Claro que é. Entre outras cuestións... E ademais, se me fala de que a súa obrigación é cumprir e facer cumprir o contrato, evidentemente non o está facendo. Evidentemente non o está facendo. Non me dirá que sí, porque a auga faltou. O problema é que hai un problema que é un feito. É evidente que o alcalde recoñece que non ten toda a capacidade e toda a dilixencia que debera ter para que o contrato se cumprise escrupulosamente e non faltase a auga aos veciños. E nese traballo, que créame que esta empresa non empezou, esta concesión non empezou fai 2 anos, esta concesión empezou fai 18 anos. Se cadra alguén se tiña que facer lectura de por que estas eivas nun contrato, nunha concesión que debería estar trillada, porque cando chegamos nós aquí, esta concesión levaba 16 anos, e que haxa estas eivas de xestión, falo de eivas de xestión, non falo de deficiencias de infraestructura, falo de eivas de xestión, que en 16 anos non estuvera esta situación máis encamiñada, pois evidentemente que se a empresa, a concesionaria, fora todo o dirixente que debera de ser, pois esa circunstancia de ter pasado, pois seguramente se resolvería de outra maneira e os abonados, que é a quen se debe a concesionaria, pois tamén terían outra información e unha previsión de reposición do servicio que non houbo porque o Concello tampouco a tiña. O que espera o alcalde é que estas cuestións se resolvan pois na información que nos traslada a empresa é efectivamente aprender, sobre todo a empresa. Pasamos a votar. Votos a favor. Aprobase por unanimidade. Punto 7.2, moción do Partido Popular. Votamos a abstención. Aceptamos. Hai que votar. Non quere motivala, non? Que motivo si quere, pero vamos. A miña parte non é necesaria. Vale, por a miña tampouco non é motivada. Vamos a expoñer ahora a motivación no debate se hai maioría para... Simplificamos. Votos a favor da urxencia incluída na aprobaxe por unanimidade, incluíse na orde do día. Bien, cando redactamos esta moción tiñamos dúdas se podía incluir na BNG e tal, pero cada vez considero un acerto que non o hubiéramos incluído, porque visto que acaba de decir vostede, o debate que acaba de facer vostede a razón a raíz do tema dos cortes de agua, realmente, mire, eu vou facer, e a riesgo de ser un pelín reiterativo, vou facer unha exposición
do que veu pasando nos cortes de agua. Días 26 e 27 de xullo quedan sin suministro de auga durante 2 días os veciños de Veseño, Turces, Calvos, Circes e Cornado. O día 29 pola tarde, maio do día 30, quedan sin agua os veciños de Fontería. A día de hoxe seguimos sin conocer cales foron as causas destes cortes, sin que o goberno dera unha sola explicación de por que se produciron e de por que non se avisou aos veciños, xa que tiñan coñecemento da escaseza de agua, sobre todo no depósito de Vallobre, posto que algún membro do goberno anduvo visitando algúns dos grandes consumidores para pedirlle que reducieran o consumo. O sea, tiñan constancia de que se estaba agotando o depósito de Vallobre. Eso por un lado. O día 30, lunes, podíamos comprobar todos aquí a saída dunha comisión informativa que tuvemos como se transportaba agua cunha cisterna de Purín desde o río Lañas para o depósito municipal. Transporte que se produciu entre os días 30 de xuño e 4 de xullo. Máis de 350 metros cúbicos, según van dicindo por aí. Co trator dun particular que resulta que tamén é traballador municipal. Por suposto que este medio de transporte non reúne os requisitos exigidos para esa finalidade. Día 2 de xullo. O alcalde fala por primeira vez do problema da auga nunha entrevista na Voz de Galicia, para dicir que se recuperou o servicio, efectivamente foi certo que se recuperou, recoñecendo o transporte de agua que se fixo conforme, dicindo que se fixera todo conforme a legalidade, con todas as garantías, e que a empresa concesionaria non era sospeitosa de neglixente. Día 3 de xullo, Espina e Delfín emite un comunicado que publica tamén o Concello, no que di que o transporte de agua mediante cisterna reúne todas as garantías e cumprimento da legalidade. Cousa rotundamente falsa, porque esa cisterna non estaba homologada para o transporte de produtos alimentarios, ni de agua potable, ni de nada. Xa que se trata dunha cisterna para transporte de purins, aínda que non dudamos de que ese día estaría lavada. Iso non o poñemos en duda. 3 de xullo, o propio día 3, no diario Correo Gallego, publica unha información de Espina e Delfín acusando os grupos da oposición municipal de crear alarma social por denunciar estes feitos, por denunciar a incompetencia do goberno e a incapacidade e a improvisación da concesionaria para garantir o suministro de agua. Que é o que realmente causa alarma social, que a xente abróglifa non teña agua. O sea, só hai dos responsables, o goberno e a concesionaria, da creación da alarma social. E costa nos traballo entender a postura da concesionaria. E a través dos periódicos, e tamén o señor alcalde, que se fixe unha ampliación da capacidade de etapa, a estación depuradora de tratamento de agua potable, aproveitando unha avería. Terá que explicar en que consistiron esas obras, porque moito nos tememos que sexa só un pretexto para xustificar que a planta podía tratar tamén a agua que estaban subindo ca cisterna. Temos esa dúda. Desde o Partido Popular limitámonos a poñer en coñecemento dos veciños o que estaba pasando. Incluso mandamos a concesionaria, o día 1 de xullo, bastante antes das explicacións do alcalde, un burofax electrónico, que, por certo, a concesionaria non recolleu, preguntando se estaban en condicións de garantizar que a agua que se estaba suministrando reunía todos os requisitos. Eso fixámoslo nós, como partido, o día 1 de xullo. E, por suposto, denunciando tamén o emprego da cisterna para o transporte de agua, que, curiosamente, dicía antes, é propiedade dun traballador municipal. Entón, preguntámonos para quen traballaba eses días o traballador. Para o Concello, que é o que lle paga o sueldo a final de mes, para Espina e Delfín, ou para si mesmo, que é o dueño da cisterna. E ese é un tema moi importante que hai que aclarar moi ben, porque se vostede dice que a responsabilidade é toda da concesionaria, que fai un traballador municipal con un vehículo propio, subindo agua do río para o depósito municipal? É un tema que vaya pensando na resposta, porque é un tema non é fácil de explicar eso. Estes cortes de agua poñen en evidencia o que xa vimos denunciando en outras ocasións, a nefasta xestión do goberno municipal no que levamos de legislatura, xa que non se fixo durante 2 anos unha sola proposta, medida ou proxecto para mellorar o abastecimento municipal. Cando todos somos conscientes do problema do abastecimento, como son falta de agua nos meses de seca durante os últimos anos, tendo que recorrer á compra, aumento do número de usuarios, aumento do consumo, e por certo, unha deficiencia na distribución, que segundo a propia concesionaria ten un rendimento do 67%. Este dato quitei no informe da Diputación, que é do 2 de xuño, e pareceme excesivo as pérdidas de aguas que hai no tema, que supoño que a concesionaria hai moito tempo que ten conocimiento, e supoño que trasladaría eso tamén ao goberno municipal. O Partido Popular levaba no seu programa electoral un proxecto de bombeo de aguas de Torreulla para garantir o suministro de agua potable para consumo domiciliario. E tamén, e isto ven agora a razón, e tamén
para usos comerciales, industriales e gandeiros. Porque acaba de decir vostede, así, con media lengua, que hai que se mete agua en usos non permitidos. E terá que aclarar vostede se quere privar a industria local, o comercio local, as explotacións gandeiras do suministro de agua. Deixo claro porque medio se dou a entender que hai usos non autorizados da agua, que todos sabemos que os hai, pero usted terá que decidir entre paralizar o desenvolvemento do Concello ou garantizar o suministro de agua a todos, domiciliario e para o resto das actividades. Entón, nós levamos precisamente esa proposta de bombeo de Ulla coa finalidade de facilitar ese consumo. Porque, oi, somos un concello con moitos kilómetros limitando o río da Ulla, se nós non temos recurso hídrico, que non temos, que outros concellos le poden ter. Entón, o goberno municipal, seguimos dicindo, o goberno municipal, lonxe de cometer melloras na infraestructura do abastecimento, é incapaz de xestionar con mínimo de eficacia siquiera os recursos existentes, cuxos fallos son a causa directa dos cortes de auga producidos. E vou a citar uns cuantos. Primeiro, e máis importante, a non utilización do depósito do polígono, que con unha capacidade de 750 metros cúbicos estaba vacío o día dos cortes. Estaba sin agua por unha razón que casi dá risa, porque diz que faltaba unha peza para o bombeo do depósito de TAP. Esta obra de conexión de ambos depósitos foi a que dou lugar á pérdida dunha subvención de 41.000 euros por non executarse no plazo. E agora resulta que vimos a comprobar que non só non se executou un plazo, sino que está incompleta, que non funciona, que a día de hoxe tampouco funciona. Señor alcalde, eso ten que explicarle aos teus vecinos, porque se ese depósito tuvera esa reserva de agua, non houbera habido necesidade ninguna de cortar agua, nin en Vallobre, nin en Fontedía. Por qué? Porque ten cota suficiente para descargar de consumo o depósito de Vallobre e cota suficiente para dar aquí aos pisos de Fontedía. Entón, é moi importante que usted nos explique clarísimamente por que a día de hoxe non se pode bombear agua do depósito de TAP ao depósito do polígono. Outro tema tamén de trascendencia importante, e conocido tamén, sobre todo de vostedes, a perda de agua da piscina municipal. Falouse estes días de atrás de máis de 60 metros cúbicos diarios de perda de agua na piscina. A xente se fa unha idea do que supón isto. Queremos saber tamén se se estuvo metendo agua ca famosa cisterna, se se estuvo metendo agua na piscina e de onde procedía, do depósito municipal ou do río. Tamén nos interesa moito esa aclaración. Por último, un dos outros motivos para os problemas que tuvo vostede estes días de cortes de agua, ou das facturas, que xa dixo aquí o noso compañeiro do BNG, clarísimo, claro, foi o problema creado polo non pago das facturas a Trastambre, das que nunca quiso informar. Por certo, un día preguntámoslle nós aquí no pleno de que ano era, que dixenos que só eran de un ano, e agora no informe da Diputación dice que hai facturas dos 2 anos, do 2023 e unha creo do 2024. Eso dice o informe da Diputación, non me invento eu, non ten. E, entonces, dice tamén o informe da Diputación que a agua encargou o Concello. Asegúrese ben deso, porque fai un rato acaba de dicir que non encargou o Concello. Mira o que dice o informe da Diputación. Entón, como vostede decía que deberían ser abonadas pola concesionaria, eso levou a que este ano non podera comprar agua. Eso que acaba de decir vostede, de que eso non solucionaría o tema de Vallobre, dígame vostede entonces, porque todos estes anos de atrás se estuvo comprando agua nos meses de agosto e septiembre para o depósito precisamente de Vallobre. E se solventou o problema. Entón, díganos vostede cal é a contradición. Porque se valía estes anos de atrás, supoño que valdría tamén o outro día. Además, constanos que vostedes, vou utilizar un término, anduveron mendigando a empresa que lle suministraron. Entón, non está tan seguros de que eso non solucionara. Deducimos tamén do informe da Diputación que ao final o Concello vai ter que pagar esas facturas. Está claro. Pero, bueno, para resumir todo isto que acabo de expoñer, a situación que acabamos de describir e todo iso, hai cousas que a veces veñen como anillo ao dedo. Vou a expoñer aquí o que decía o Movemento Veciñal de Touro no mes de maio do ano 2023. Por supuesto, o que hai que sumar estes 2 anos de incompetencia e irresponsabilidade na xestión do abastecemento.
Decía literalmente o movimento veciñal: a incompetencia do goberno pode agravar as consecuencias da seca un verán máis. A rede de abastecimiento municipal está nunha situación de extrema gravidade. O deficiente estado das infraestructuras, captación, tubaxe, piscina municipal, como nota vostede, con graves fugas, provoca unha pérdida de auga inasumible que produce que no verán núcleos de poboación queden desabastecidos. Isto todo é froito dunha mala planificación e execución. Tubaxe soterrada con pedras, bombeo deficiente, etc. Poñeremos en marcha diferentes accións de emerxencia para renovar a infraestructura. Eu, sinceramente, mellor diagnóstico da situación actual non somos nós capaces de facer. De verdad, si quere, repetirei o largo porque hai que reconocer que está moi resumida realmente a situación do tema. Ben, en base a todos estes antecedentes formulamos esta proposta de acordo, que por señor alcalde se explique por que non está funcionando o depósito de auga do polígono, a pesar das obras de conexión realizadas, que se explique por que non se cometeron as obras necesarias para evitar fugas na piscina, porque eu teño claro, se hai que cerrar, eu cerro a piscina, non deixo os veciños sin agua no abastecemento. Terceiro, que se explique por que non se pagaron as facturas á empresa Tastama, que se explique tamén por que non se informou os veciños afectados do que estaba pasando, e que se justifique por que houve que recorrer a cisterna dun traballador municipal para realizar o transporte de agua desde o río, cando, segundo as informacións que fixo o alcalde nos periódicos, isto correspondía a empresa, estaba facendo a empresa concesionaria, que si supoñemos, con fundamento, que ten camións cisterna homologados e outros medios para suministrar agua bruta. Que explique tamén, por último, señor alcalde, en que consistiron as obras de ampliación da capacidade de TAP para o tratamento da agua, en que momento se fixeron, porque é moi importante aclarar iso. Máis? Non, estamos de acordo, que se den explicacións, que esa transparencia, vamos, ser o primeiro, estamos de acordo. Máis? Vale, a ver, por partes. Bueno, toda a retaíla de relato é manifestamente falso na súa maioría. Mire, cando fala de que tiñan coñecemento de escaseza no depósito de Baiobre. Non había coñecemento do escaseza no depósito de Baiobre porque non había escaseza no depósito de Baiobre, porque non hai escaseza no depósito de Baiobre neste momento, porque hasta este momento os mananciais pois teñen capacidade. Iso traio a que fala de que a incompetencia do goberno se agravou polo tema das cisternas e tal, e que outros anos xa se traían cisternas para Baiobre. Efectivamente, traíanse cisternas para Baiobre porque normalmente, a medida que avanza a época de estiaxe, pois os mananciais non dan surtido ao depósito de Baiobre. Non é a situación neste momento. Non é a situación neste momento. Co cal, hai auga bruta nos mananciais e, repito, a incidencia en Baiobre foi unha perda da reserva do depósito, directamente así eu achaco unha mala xestión, ou un erro de xestión, ou fallos no que sexa, pero claro, cando a concesionaria ten a competencia de xestionar o caudal, e o caudal se lle vai nunha noite, e os datos están aí, non fai falta que yo repita, pois houve unha deficiencia de xestión por parte da empresa, cas consecuencias que todos conocemos. Bueno, respecto a que manifesta de que o medio de transporte de auga de auga bruta desde o punto de captación hasta o depósito de augas brutas previo á potabilizadora, pois que se fixo que non reúne ningún dos requisitos que se exixen, pois a ese respecto teñen un coñecemento do informe de Espina del Fin, da concesionaria, pois que a mí xa me dou traslado previamente antes de facer ese transporte, presentou por escrito e se lle enviou aos grupos.
Envióuselle aos grupos cando pediron. Hoxe Envióuselle aos grupos cando pediron, porque eu, efectivamente, o luns, enténdanme ben, acuseinos de, falar sobre opinar sobre a legalidade dese transporte, cando o Concello tiña un informe, vostedes non pediron información ninguna a respecto deso. Pero, bueno, as opinións son moi libres e vostedes fixéronas. Efectivamente, esas manifestacións que recollen a Voz de Galicia, ratifícome nelas, que se fixo un transporte de auga conforme a legalidade con todas as garantías, porque eu eso teño por escrito vía informe e xustificado pola concesionaria. Ratifícome en que a empresa concesionaria eu non teño ningunha sospeita de neglixente nese aspecto de que poida facer unha distribución de auga poñendo en risco a saúde da xente. Non teño ningunha sospeita a ese respecto. E foi o que, efectivamente, foi o que dixen nesa entrevista. Vostedes fala tamén de que o cumprimento da legalidade dese transporte que é rotundamente falso porque a cisterna non está homologada para o transporte de produtos alimentarios. Efectivamente, que esa cisterna non transportaba produtos alimentarios. Era unha cisterna para o transporte de auga bruta que despois vai ser potabilizada. Cos informes que lle repito que nos fixo chegar a concesionaria. E sobre a... Vou empezar polo... Logo fala... Vale, sobre... Para ir fiando, mire, empezolle polo final. Pregunta, que se explique en que consisteu as obras de ampliación da capacidade de TAP para o tratamento de auga, en que momento se fixeron. Pois fixéronse... madrugada do domingo, primeira hora do mañán do luns. É dicir, a potabilizadora ten unha liña de filtrado e o que fixeron foi instalar 2 liñas de filtrado. Esos son, a ver, puntualizo. Si estas preguntas mas trasladase non ás 8:04 da tarde de hoxe, senón que nos trasladase con máis antelación, podería ser máis riguroso nestas cuestións técnicas, porque eu, de todas formas, o que vou facer é trasladar esa empresa. Entón, eu entendo que vostede que quería trasladar estas cuestións, repito, se tivera feito con outra antelación, pois tería outra resposta máis técnica, que non é a que lle podo dar eu. A explicación que me dan a min, que eu teño desde ese momento, é que se instala unha segunda liña de filtrado, de maneira que a capacidade de potabilización que tiña a planta era aproximadamente de 35 metros cúbicos hora, e desta maneira pasa a 50 metros cúbicos hora. Remítome ao contrato. Mire, a cláusula 14 do contrato di... O concesionario deberá adecuar en cada momento as instalacións que recibe ás exixencias que implique a correcta xestión integral do servicio, correndo da súa conta ou cargo cantos gastos se deriven de dita actuación. Bueno, pois isto, con arreglo a esta clave, foi o que fixo, foi adecuar a instalación a unhas necesidades. Bueno, entón, vou para atrás, contesto ao punto quinto, que di que se xustifique porque houve que recorrer a unha cisterna. Vale. O que me traslada a empresa nese momento é que non hai capacidade de impulsión, que hai capacidade de potabilización, pero non hai capacidade de impulsión. Entón, para aproveitar na súa potencialidade a capacidade de potabilización, dime, hai que recorrer a un transporte alternativo. E dime, e iso, a non capacidade de impulsión é unha deficiencia da infraestructura túa, do Concello. Polo tanto, tens que subsanalo ti, Concello. E é o que me di. Nese momento, claro, non estamos para sin auga, non estamos para... negociar de outra maneira ou exixir ou
poñernos a encargar un informe xurídico que lle diga á empresa no, corre da túa conta. Bueno, pois nese ánimo de colaborar ca concesionaria e sacar a situación, resolver a situación, pois o Concello único que ten é esa posibilidade de que se faga o transporte mediante recursos do Concello, aportando o traballador e que facilita os seus medios. E iso foi o que se fixo. E o que se conseguiu mediante esa medida foi incrementar a capacidade de fabricación de auga potable. Pregunta 4. Que se explique por que non se informou aos veciños afectados do que estaba pasando. Cláusula 6 do contrato. A función do Concello, da Administración otorgante, é fiscalizar a xestión do concesionario, a cuxo efecto poderá inspeccionar o servicio, as súas obras, instalacións e locais e a documentación relacionada co obxecto da concesión, así como dar as ordes precisas para manter ou restablecer a debida prestación do servicio. A situación que nos viña trasladando constantemente a empresa eran pronósticos de repoñer o servicio que se foron alongando desde a madrugada, e consta en WhatsApp, desde toda a madrugada hasta a primeira hora da mañá, que logo a primeira hora da mañá que se iba a repoñer durante a mañá, e logo repúxose pois á tarde. O sea que antes de dar falsas previsións, pois o Concello, ante a falta de informacións precisas de cando se podía repoñer o servicio, pois é unha información que o Concello non pode inventar se a concesionaria non o facilita. Punto 3 fala de por que se explique por que non se pagaron as facturas á empresa Tastambre cando foi o propio Concello o que o encargou. Pois no ano 2023, repítolle, é falso, o Concello non encargou as facturas e, polo tanto, non as pagou porque, entre outras cousas, entende que non deberá facturar o Concello, porque o Concello non foi quen as encargou. Si as encargou no ano 24, o Concello encargou suministración de auga mediante cisternas, fixo a correspondente tramitación administrativa, a debida obrigación de reserva de gasto e pagaron, sí. Ano 24. Na cuestión primeira, que polo alcalde se explique por que non está funcionando o depósito de auga do polígono a pesar das obras de conexión realizadas. Cláusula 1 do contrato. O obxecto do contrato é a concesión administrativa a xestión integral do servicio público de abastecemento de auga do municipio. O que fai o Concello é poñer a disposición, facer entrega das obras e das instalacións, e quen as xestiona é a concesionaria Espina Delfín. Entón, esta pregunta pareceme interesante, eu tamén me fago, pero non... Quen ten a competencia para resolvela, para dar unha explicación, se a entende, que debe dala, é a concesionaria, e eu entendo que debe dala. Por que non fai uso desa, ou non fixo uso desa infraestructura? Pois ele é quen xestiona o servicio, quen xestiona as infraestructuras, pois saberá na súa xestión por que non fixo uso dela. Esa obra está entregada e posta en servicio, está entregada a concesionaria desde fai un ano e efectivamente hai un defecto de funcionamento nunha peza, defecto de funcionamento que traslado a mí non me chegou de maneira escrita, senón que me chegou con información verbal,
detectarno fai aproximadamente 10 días. Cabe preguntarse, e aí é onde eu considero que non se está facendo unha xestión adecuada da infraestructura, que se a empresa levaba un ano con esa obra entregada porque non fixo esa comprobación moito antes. Tamén, seguramente, tamén lle adianto que información verbal, eso sí, porque non teño as gráficas de caudal, ese depósito ahora mismo ten reserva de auga, esa reserva de auga, tamén lle digo información verbal porque non teño as gráficas, fíxose a partir, creo, falo de memoria, a principios de semana, falo de memoria, non me colla literal, aproximadamente desde martes. É dicir, que con unha suposta crisis de auga, a empresa é capaz de fabricar auga para dar suministro en continuo, mas é capaz de xerar unha reserva. Porque eso non se fixo, porque ese depósito non estaba en reserva fai un mes? Unha pregunta interesante que efectivamente lle trasladei e que todos entendemos que ante unha incidencia pois si daba unha resposta. Creo que todo entende perfectamente que a función do alcalde non é ir ver os depósitos se teñen auga ou non teñen auga, que para eso é a concesionaria. A responsabilidade do alcalde é exixir e pedir responsabilidades e explicacións de por que nese momento non había reserva de auga nese depósito e si, habendo reserva aí, se minimizaría os prexuicios e os danos á veciñanza. Eso é a función. En eso, pois, traballaremos. Non sei se me queda algunha... respecto da piscina, non é certo, mire, se me pasara estas cuestións pois con un pouco máis de tempo, se me pasara, pois, a mellor pola mañá, daríalle resposta aos consumos actuais na piscina, pero a piscina si ten perdas de auga, pero para nada, non é para nada este dato. Había fugas pois que se repararon, non é certo de que non se fixera nada para minimizar as perdas que se fixo, de feito había fugas que se puderon reparar, e o que si non hai unha boa eficiencia no aproveitamento de auga no depósito de compensación. Hai unha incidencia, aproveito que tamén sacaremos un bando, hai imprudentemente hai xente que se vai bañar ás noites, que máis alá da perda de auga que ocasiona, porque é cando está o vaso de compensación cheo e as salidas de auga non se poden recuperar, máis alá das perdas de auga, pois quero facer un chamamento á responsabilidade porque o risco de que poden sufrir accidentes é elevado. É algo que non é novo, que xa viña sucedendo de antes, anos anteriores, e creo que hai que chamar a responsabilidade porque de noite, sin vigilancia, pois é perigoso, lóxicamente. E si é causa de perdas de auga eso, porque coincide cando o depósito de compensación está cheo e cando a onda de auga sale, non se recupera no vaso, senón que se bota fora. E creo que nada máis, se alguna cuestión que... Sí. Vamos a empezar por este último. O tema do depósito do polígono. Vamos a, señor alcalde. Unhas obras de conexión feitas fai un ano, se se entregan á concesionaria, terán que entregarse en funcionamento. Para entregarlas en funcionamento habrá que probar a instalación, digo eu, porque senón non se entregan en funcionamento. Digo eu, entón supoño que se fixeron esas pruebas, quero supoñelo. O que si é verdadeiramente penoso que teñamos que vir nos hoxe aquí a denunciarlo. E co alcalde e o seu goberno non teñan conocimiento destas cousas. Parece que fan de novas hoxe que acaban de enterarse de que leve esa instalación un ano feita, que xa co problema que causou da perda da subvención,
E agora resulta que dice vostede que hai unha peza defectuosa. Pero que probas se fixeron? Cando apareceu a peza defectuosa? Porque supoño que incluso aparecerán máis cousas no futuro. Pero bueno, o sea, vamos a ver, aí está clarísimo que hai unha irresponsabilidade tremenda por parte do goberno municipal nesa concreta xestión da infraestructura que se cede á empresa. Hai que entregarlle funcionando, se como vostede dice, pois hai que entregarlle funcionando. Ten que funcionar o bombeo, e para saber que funciona o bombeo hai que probarlo. E se se proba, e se ve que non funciona, hai que corregir as deficiencias. Entón, sinceramente, eu creo que é dunha gravedade tal, porque además, si é certo, eso non ten que preguntarlle vostede á concesionaria, que se tuvera esa reserva de agua aí, os problemas de Ballobre e o problema de Touro non houbera sucedido. Eso 100% seguro. Entón, vostede faga unha reflexión, oye, por que temos unha infraestructura que pagamos 40 e pico mil euros e resulta que pagamos, que xa foi fruto de polémica, e agora resulta que no momento que ten que demostrar que era útil e que valía para algo, non funciona. A mí me parece gravísimo. Sinceramente, eu non creo que eso baste con preguntar ya porque eu creo que, sinceramente, eu creo que aí a concesionaria non ten responsabilidade. Non ten responsabilidade porque a responsabilidade é de quen lle entrega a obra, quen a executa, quen a entrega con deficiencias. Por lo que se ve, ademais, graves, moi graves. Entón, realmente, é que este tema se conozca porque non lo denunciamos. Un ano despois xa me dirá vostede que tuvo que pasar que se quedaran 2 días sin agua os veciños en varias parroquias para que vostedes se den cuenta de que esa obra ten unha deficiencia. De verdad, penoso, señor alcalde. Creo que realmente é moi difícil de digerir ese razonamiento. Despois, o tema da piscina. A ver, o tema da piscina, oye, realmente, efectivamente, todos tiñamos constancia de que había pérdidas, levanse vostede mismo, en maio do 23, denuncian as perdas de agua da piscina. Supoño que o primeiro que terían que fazer vostedes ao chegar ao Concello, ao goberno, se oye, mira, temos detectadas unhas perdas, vamos a tomar medidas. Que eu sepa, ni unha medida. Pequenas chapuzas de pequenos arreglos e sobre todo, pequenos arreglos estos días, cando se deron cuenta que, claro, non podían bombear agua do depósito para a piscina porque senón xa era o acabouse no tema. E un punto importante, o tema do traballador. Sinceramente, esa argumentación que acaba de dar vostede, de que, bueno, que efectivamente eso sí que eso era cousa do Concello, o suministrar de agua bruta á empresa, que era eso sí, era responsabilidade do Concello e tal. Non é o que decía vostede no periódico, nin é o que decía Espina no seu informe, no publicado na prensa. Pero bueno, vamos a rectificar a desanos. Dice usted, pero vamos a ver, e dice usted que fan con medios propios. Desde cando a cisterna do traballador é medio propio? Pregúntome. O que é medio propio en todo caso é o traballador, pero a cisterna do traballador é medio propio do Concello. Segundo, quen vai a pagar esos costes? Quen vai a pagar os costes do alquiler, funcionamento da cisterna co tractor e todo ese tema? Quen vai a abonar eso? Porque tamén é importante saberlo, porque supoño que o traballador non pondría gratis a cisterna durante ese tempo. E se fai unha... Bueno, que nos diga, se fai unha adaptación, díganos que efectivamente donou de boa fe esos traballos máis importantes. Entón, aí tendrá que explicar. Non ten que explicar, está clarísimo, señor alcalde. Vostede quere escaparse da responsabilidade deste problema que hubo, destes problemas de cortes, e trata de endosar ya a concesionaria un montón de responsabilidades e tal, das que, según vostede, tampouco tiña conocimiento de que foran cousa da concesionaria. Vostede non sabe que a rede municipal ten esas perdas de agua, vostede non sabe todos estes temas que estamos denunciando. Non sabe o da piscina, non sabía o da conexión. Realmente, eu pregúntome que fai vostede nese sillón. Porque se non sabe nada, por encima dá a entender vostede que a empresa non lle pasa ningún tipo de información. Cousa que entendíamos todos que hasta fai un tempo corto había unha certa fricción entre a alcaldía e a empresa. Dá a impresión agora de que últimamente deben haber chegado a algún pacto por pura necesidade de salvar a cara de ambos, tanto da empresa como que, porque a empresa estaba defendendo a vostede indirectamente, pero bueno, tamén endosando a empresa unhas responsabilidades que non... O sea, aquí, ao final, o que queda en evidencia, señor alcalde, é a incapacidade absoluta para xestionar este tema, non solamente este, por desgracia, senón todos os temas do Concello, incapacidade e irresponsabilidade frente aos usuarios do abastecimento, improvisación nas solucións e bueno, e vostede mismo asuma as consecuencias da súa irresponsabilidade nestes temas, porque é difícil endosarlle
este tema a empresa. Teña claro vostede que é difícil que os veciños se crean que a culpa é da concesionaria. Eu, para empezar, non o creo, que a culpa sea da concesionaria. A concesionaria fai o que pode cos medios que ten. A infraestructura é propiedade do Concello. Todos conocemos os problemas que ten a infraestructura. E o señor alcalde, cando un chega a un goberno municipal ou cando un aspira a gobernar, pois será para solucionar problemas, non para crearlos, non para vivir aí, para vivir hibernado aí na alcaldía durante toda unha legislatura sin enfrentar un solo problema. O único problema que de verdade solucionou vostede, señor alcalde, é o do seu sueldo. É así de clarísimo. Eu, sinceramente, dígame usted que outros problemas municipales solucionou. No único que lle vin poñer realmente un empeño de verdade increíble foi na consecución do seu soldo, utilizando toda clase de artimañas, de trucos, pero aí sí que se empleou vostede a fondo. Ora, do resto vostede non sabe nada, non desconoce, non ten coñecemento, non ten responsabilidade, e a culpa é da concesionaria ou do membro da oposición que denunciamos os feitos, que por encima debería usted estarnos agradecido porque traemos de aquí cales son os problemas que usted tampouco nos coñecía, e brindamos de gratis, polo menos o conocimiento dos problemas. Hombre, a ver se agora, a vista destes problemas, mañán mismo vostede empeza a tomar as medidas que impidan que volvamos a ter dentro de unos días cortes, etcétera, etcétera, etcétera. E, por supuesto, esperamos unha explicación clarísima aquí en pleno de que pasou con esa infraestructura de conexión dos depósitos. Eu penso que se usted ten algo de responsabilidade, debe traernos ao próximo pleno esa explicación, porque sospecho que é difícil de justificar. Sospecho de verdade, que é difícil, moi difícil de justificar. Eu non poño en duda, como decía vostede, a diligencia da empresa, nin a súa responsabilidade no tema, entendo que se fixeron as cousas como mellor puderon. Tamén se nos quixo desautorizar aos membros da oposición cando denunciamos o tema dos posibles riesgos dese transporte, cunhas analíticas aí, por certo, que cosa curiosa, todas elas teñen unhas solvedades ali ao fondo que dice o laboratorio non se responsabiliza da recollida de muestra, o laboratorio non se responsabiliza da transporte de tal, e resulta que a empresa concesionaria, recollida de muestras, é toda a mesma empresa. Hombre, vamos a ter boa fe, vamos a pensar que o fan ben, pero tampouco iso nos garantiza unha absoluta neutralidade no tema, porque é unha das grandes interesadas a empresa en salvar a súa imaxe. Entón, aí digo, espero que nos dé conta de sucinta dunhas explicacións a todos estes problemas, e sobre todo xa non a nós, senón a través de nosos veciños. Os veciños en xeral e os veciños en particular afectados. E o tema das reclamacións que decía vostede, eu creo que era vostede, a alcaldía, a administración, a que tiña que xestionar esa reclamación, porque eu digo, estes veciños que perderon, por exemplo, restaurantes aquí en Toro, que perderon tal, outros negocios que hai polo municipio que tuveron que indemnizar aos usuarios, e todo ese tema, e alguén tendrá que responsabilizarse deses temas, e habrá que darlle a información adecuada aos afectados. Non se trata de que os afectados teñan que ir a abogados, a oficina do consumidor, non. Creo que o ayuntamiento, neste caso, xa que é o gran responsable de todo este tema do abastecimento, debe garantizarlle a esa xente a recompensa, que sean compensados polas pérdidas e polos prexuízos causados. Mais? Non. Vale, mire, está equivocado. O Concello non é o responsable do abastecemento, o Concello é o titular do abastecemento. A responsabilidade da xestión está nunha concesionaria, pero sigue con esa matraca. Mire, para aclararlle o desa infraestructura, pois que da cal non estuvo facendo uso a concesionaria polo seu criterio de xestión. Esa obra foi certificada, é dicir, non é unha invención do Concello, o Concello recepciona con todas as certificacións correspondentes e dando por non ten por que cuestionarse porque non tuvo lugar a eso de que se fixera unha certificación. Para que se fixo a conexión? Para que se fixo a conexión logo? Pero por que non é capaz de contar? Porque costa traballo tanto cinismo. É difícil non reaccionar a tanto cinismo. Segunda chamada a orde. A terceira ten que abandonar o pleno. Non pode interrumpir. Sorpréndeme a súa pouca capacidade de contención. Mire, esa obra
foi certificada pola Dirección de Obra como corresponde, foi recepcionada pois como corresponde, foi posta a disposición da empresa. Non coñezo as circunstancias polas cales non funciona. Non sei se foi un mal uso, non o sei. A cuestión é que despois de un ano a empresa concesionaria con esa obra entregada, se non fixo as comprobacións que, por suposto, dou por feito que fixo a dirección de obra e que estaban en perfecto estado de funcionamento, senón non certificaría. Se a concesionaria do servicio pois non fixo uso desa infraestructura, é o seu criterio de xestión. Evidentemente, eu esa pregunta vou a trasladar, porque explicacións neses términos, si habendo reservas de auga nese depósito que tiña a súa disposición desde fai un ano, si paliaban os prexuicios que se causaron pola falta de auga. E mire, as actuacións que fixo o goberno neste tempo están... non son, teñen un criterio que é unha auditoría de perdas de auga que data do ano 22 e que daí é onde se extrae ese dato de que hai un rendemento do 67%. É dicir, que é un rendemento baixo e, entre outras actuacións, pois fixouse unha reposición de tubaxes naquelas áreas que identificou a auditoría por un importe de 60.000 euros. Logo, ao abeiro dunha subvención da Xunta de Galicia, agora ao abeiro de outra subvención da Xunta de Galicia, pois por importe de 15.000 euros vanse cometer obras de digitalización e medición en tempo real de caudais en determinados sectores, que precisamente o que axuda é a levar esa xestión e ver en tempo real e poder que a empresa poida responder a perdas ou sobre todo a perdas ou variacións de consumo que poidan poñer en risco o abastecemento. É dicir, en definitiva, unha mellor xestión do recurso. Fíxose como eu dicía, a limpeza e dragaxe na captación e as correccións que se fixeron de perdas de auga na piscina, pois non foron feitas neses días, foron feitas antes de abrir a piscina, ou sea, antes do día 20 ou 20 non sei que de xullo. Bueno, punto 8, Raúl, se preguntas, ten a palabra o PP. Bien, primeira pregunta, como sempre, xa non vai impuxer a obligación, como leva o señor alcalde o proxecto de presupostos para o vixente exercicio? Segunda pregunta, no pasado pleno rexeitouse a aprobación do plan económico financeiro. Queremos saber se se vai a rectificar ese plan económico financeiro, se se vai a traer a pleno para a súa aprobación, porque para nós, se non é así, na comisión que está convocada para o día 15 de xullo do ditame da Conta Xeral, xa lle anticipo que votaremos en contra dese ditame. Porque pensamos do ditame da Conta Xeral. Xa lle anticipo para que, por si estiman conveniente, traer o plan económico financiero correxido e sometelo á aprobación do pleno. Para nós esa é unha condición indispensable. Quería preguntarlle tamén pola limpeza, por exemplo, da zona de playa da piscina, que está realmente feito un asco. Vostede foi a zona de playa da piscina? Eu, de verdad, iso está cheo de moho, cheo de verdín, de verdad, increíble. É o mismo nos paseos aqueles da calle Luar, da Plaza Luar. De verdad, que vamos, que non me explico como estas alturas está en ese tema. Iso é un robo? Non, esa é unha pregunta. Por que está sin facer esa limpeza? Por que se está usando a piscina? Que as zonas de playa realmente en pésimo estado de limpeza. E robo, vou a facer un robo tamén. Vostede xa instaurou como costumbre aquí nos plenos contestar as preguntas
en paquete. Deixamos que as formulemos todas xuntas, e depois ao final vaina respondendo polo seu número de orde. Nós rogaríamos, que, polo menos, cando este resposta a pregunta, digo o enunciado da pregunta. A ver, todos conocemos a intencionalidade desa estrategia, pero vamos a ver, non é tan difícil. E se vostede non quere, repetir o enunciado, polo menos que conste nas actas. Que conste nas actas, porque a pregunta número 2, o señor alcalde responde. Cando a maioría da xente xa perdeu a referencia do número de orden da pregunta, xa non ten ni idea. E como moitas veces o sentido da resposta tampouco indica a que se refería a pregunta, pois fagolle ese rogo, pois se o ten a ben atender. E por último, e xa un pouco un plan distendido, pregúntolle, ou digo, se debemos despedilo como alcalde hoxe, porque é o último pleno antes das vacacións, e a vista do pacto que vostede ten co Partido Galego, e do que dixo outro día, que estaban estudiando a forma de cumprilo, pois, se este é o último pleno, pois que te vaya ben a vostede no futuro. Se non é, pois xa nos iremos vendo. Aí non temo. E cal é a pregunta? Non é pregunta, é simplemente unha despedida. Non, unha despedida, xa digo así. Pois no punto nin hai arrogos ou preguntas, non hai despedidas nin... Vale, perfecto. Mire, respecto á pregunta 1, idem o mes pasado. Respecto á pregunta 2, pois é unha cuestión técnica procedimental e, bueno, pois valoraremos. Respecto á pregunta 3, anoto esa apreciación, bueno, pois hai que comprobalo, ser dilixentes e exixentes ca empresa contratada, porque está contratado ao socorrismo, mas o mantemento das instalacións. E respecto ao rogo o 4, hombre, poderíase facer o que se fai na inmensa maioría dos plenos, que é as preguntas respondelas no pleno seguinte. Eu, pois, non ve que pois eso, respóndollas na maneira do posible, pois no mesmo pleno. Cando sabe que o que di o regulamento e o que se fai na inmensa maioría dos plenos... Pendientes de responderme do pleno pasado, por certo, acabo de acordar. Gracias. Sí, gracias. Sí, teño anotado aquí na orde do día. Vale, mire, era unha pregunta relativa ao servicio, relativa ao servicio de contabilidade, que, bueno, ese servicio, pois, na medida en que se vai encubrindo, pois, as prazas da Administración Xeral que están vacantes, é un servicio que, lóxicamente, ten que exercer efectuar a propia Administración sin depender de personal externo. E respecto do servicio de asesoría xurídica, pois a idea é sacalo a licitación o antes posible. Venga. Sí, a ver, unha primeira pregunta era referido á sentencia da traballadora sociocultural, non? Esa sentencia parcialmente estimatoria da súa demanda. Eu o que queria preguntar é se se vai seguir mantendo esta persoa con prórrogas e interinidades, se se vai amortizar a plaza ou se se vai aprobar a plaza. Que se vai a facer? Leva 2016 en interina, non? E en segundo lugar, relacionado tamén con isto, chámame moito a atención a cantidade de tarefas que ten asignada esta persoa. Porque, vamos, cousas que repito, é unha animadora sociocultural. Ten tarefas como padrón municipal de habitantes, rexistro, plataforma Subtel, que é da Diputación da Coruña, parece, non creo, é dicir, máis parece unha todoterreno, parece unha administrativa, é dicir, realmente, non sei se isto se está cumprindo exceso de tarefas con respecto ás que lle correspondería. Pregunto tamén sobre eso. Unha segunda pregunta, distinta a esta, fai moito tempo xa se pide o paso por un coro de touro para os coches, foi denegado por Aguas de Galicia, pero logo despois creo que se intentou ir por outra vía, que era solicitar que se permitiran un paso peonil. Non sei se era a resposta deso, se se fixo esa solicitude e se houve resposta a eso, polo menos que se poida pasar pola coroación da presa de Touro, que é a presa de Vilar,
para o outro lado. E logo outra pregunta é tamén de outra cuestión pasada relacionada precisamente co tema da auga. Aquí falara se fai, non sei se non ter un mandato ou non me acordo, sobre facer unha analítica das fontes municipais, de todas as fontes públicas, non municipais, todas as fontes de auga, non que hai, para determinar cal é a construcción. Non sei se a súa potabilidade, pero pelo menos se eran ou non aptos para o consumo. E eu non sei se conste eso no Concello, se se fixo xa esa analítica, e en todo caso, de non habela, pode ser moi tardía, eu, os robos, esta pregunta leva un robo, sería que nos parecería que sería moi conveniente facer unha analítica de todas esas fontes para ver realmente se pode ser unha axuda en caso evidentemente excepcional, pero para saber se poden utilizar ou non. E logo outra cuestión, outro robo están chegando a moitas persoas, a casi todos os que presentaron alegacións contra o proxecto mineiro, están chegando un requerimento para que demostren a condición de interesado. Entón, aquelas persoas que presentaron alegacións ou a reapertura da mina de Touro, o proxecto de reapertura, pediron que se estuvera, que ademais de ter en conta as alegacións, se considerara esa persona como unha persona interesada no procedimento, pois a toda esa xente está chegando un requerimento para que aleguen e demostren a súa condición de interesado ou interesada. Fago un paréntese, despois do que acabamos de falar da auga, despois dos enormes problemas que hai, ainda igual al día que non está todo perfecto, pero que hai auga suficiente, eu non me quero imaginar que pasaría nunha situación como esta, se tendo unha mina funcionando aí. Creo que iso tamén é algo moi importante que a xente ten en conta. Pero, bueno, cerro paréntesis, perdón. Entón, a pregunta é que o Concello, o rogo é que o Concello pois asesora a todas estas persoas que sacon bando, comunique que poñerá, digamos, asesorar a todas as persoas que queran facer alegacións para que sexan recoñecidas neste procedimento e bote unha man nesta cuestión. E aquí acabo. Vale, respecto á pregunta 1 da animadora sociocultural, a intención deste goberno non é amortizar a plaza. Entendemos que... Prorrogala ou provela? Non se está prorrogando, non hai prórrogas. Cando remata a prórroga? Non remata a prórroga. Non remata, mantese. Vai se manter igual. De feito... É o que di a sentencia. Que se ten... Non se vai a prorrogar. É dicir, que pasados os 4 anos... No, a ver, non se vai a sacar, digamos, para dotar esta plaza como unha posición, con suposición, para dotarla, digamos, como personal do Concello, como unha plaza de personal, de funcionario de carreira. Vaise seguir mantendo igual. A ver, non, eu non dixen eso. Primeiro dixen que non se iba a amortizar. Sí, eso sí. Claro, eso que non se vai a amortizar non quer dicir o segundo. Vale, entón, claro, a segunda parte, a finalidade sempre é dotar de seguridade xurídica neste caso as traballadoras, co cal si ao fin é prover esa praza de maneira mediante oposición, concurso oposición ou que respecto ás tarefas, pois non teño ningunha dúbida de que as tarefas que constan como feitos probados na sentencia, pois que eran os que viña exercendo, non teño ningunha dúbida. Respecto... Se contestas as preguntas que nos fago. Era moi máis rápido. Respecto á cuestión da analítica das fontes. Se hai algún estudo analítico feito. No. Digo, idea de paso. Espera. Sí. A ver, o Concello de Vila de Cruces presentou no seu día un recurso de alzada. O de Touro, estamos falando, creo que aproximadamente do ano 22. Cando nos chamamos aquí, enterámonos da situación vía a que chega a resolución dese recurso de alzada dese estimatorio. Poñemos en contacto co alcalde de Vila de Cruces para poñernos a disposición e colaborar na presentación dun contencioso administrativo. Nese momento había vontade en continuar con ese procedimento, iniciar ese procedimento por parte do Concello de Vila de Cruces. Despois o Concello de Vila de Cruces desisteu de irse ao contencioso. En varias reunións co alcalde dou as súas explicacións
E, bueno, lóxicamente o Concello de Touro non podía ir ao contencioso porque tiña os plazos vencidos, porque non presentou recurso de alzada no seu día. Pero iso é para os pasos dos coches. Para os pasos dos coches. Hai un informe, e respecto dos pasos a pé, falo de memoria, e se logo, bueno, busco a documentación, doulle traslado, xustificaba a non autorización deses pasos a pé, porque, bueno, un pouco que a xustificación da súa solicitude é que eran para dinamización turística, sendeirismo e tal, non? E un pouco viña a xustificar que o encoro en sí e as obras que realizaron, obras compensatorias que realizou a empresa, pois xa paliaban e incluso melloraban os recursos turísticos. Co cal, falo de memoria, pero viña un pouco a decir eso. Bueno, pois nada, ese documento obra, eu creo que no expediente do recurso de alzada. Bueno, en todo caso, non hai por que dala por perdida. Bueno, se podemos ir da man aos dous concellos, pois mellor co cal plantexarei novamente a Vila de Cruces. E se hai ese documento, se non o podes pasar? Sí. Eu creo que é a fundamentación da resolución do recurso de alzada, creo, falo de memoria. Vale, tomamos nota do tema das analíticas das fontes, e respecto dese último rogo, o que tiñamos previsto é, dando continuidade creo que se acordou en pleno, de que o Concello tivese a disposición da xente modelos de alegacións, continuando con esa iniciativa, será poñer a disposición os modelos de personamento como persoas interesadas. Será o que se faga. Bueno, máis preguntas?